esta cama. Isto de vir por aquí e facermos unha visita, isto dá gusto. Apaga o candil que ten moita luz. Participen con nós desta queimada. Aplaudir, verán que este... Non terá un poquinho de sucre. El mirou para ela e dixolle: "Neniña, non estarás morta." As familias quedanlles só 2 días máis en 1906. Pero as últimas xornadas nas casas aínda lles depararán algunhas sorpresas. Hoxe hai que tirar a casa pola ventana. Estimadas familias, tendes que vos ir preparando porque mañán deixaredes as casas de 1906. Empezade a facer plans para recoller para estar listos para a viaxe de volta a 2006. Nese viaxe podedes levar as cousas que vos mesmos teñades feitas durante a vosa estancia nas casas. Hoxe teredes unha comida moi especial que vos dará o programa. Bueno, non me digas. Hoxe que íamos facer cocido con toda a que nos sobrou. Hoxe que tiñamos o caldo ao lume. Vamos a facer cocido con garbazos, con lentejas, con fabas, con arroz. Gracias. Non cacho de nada para botar na pota. Gracias. Home, a ver, había, pero sushi. Sí, Que olía, de todo hoxe somos, xa daremos unhas pataquiñas con as judías, como moi. É un ovo, 2 ovos. E 2 ovos. O sea que... A ver, eso sí que é o mellor da jornada. A ver. Queremos que vivades un bo último día, así que na sobremesa recibiredes unha visita moi especial e tamén moi misteriosa. Ala, contos. Eu quería que volvera. No, xa se sabe... Despois da María, visita... que se chamaba? Paula Carballeira, que veu contar contos ao temple A ver, tamén. déxame acabar. Moi boa, sí, señor. Despois da visita poderedes seguir de festa e temos para vos unha sorpresa máis. Hoxe ides a ir á playa. Eso sí, tal e como facían os labregos de 1906. Non levaredes traxes de baño, así que teredes que vos bañar en roupa interior. Esperamos que disfrutedes esta última noite no pasado. Atentamente. O programa. Gracias. Cantas más sorpresas e boas, mellor. Así pasa noso tempo máis rápido. Para que sea o día máis ameno. Claro. As familias non poden esquecer o cuidado do gando, e os nenos aproveitan estes últimos días para xogar cos animais. Agora están totalmente afeitos á súa compañía. Por tú que non te pise, Para correr muxeu o cucho non ten. Pero agora que está mamando usted. Millor é outro día, non ves agora. Agora vai darlle ao cucho para que non mame, porque xa non ten máis leite. Ai, pero... Dalle rápido, senón non pode xa, Está re mala, porque está de mamar o cucho. Sente, Lice. Estas dos son a parexa mellor levada. Estes 4, os 4 do concurso. Aínda que o día non amence moi soleado, as familias non queren desaproveitar a ocasión para ir á praia e todos parten de viaxe. Houbo sorte, e a medida que avanza a mañá, o ceo despéxase e o tempo mellora. Pero non terás ti. O espécimen gallego playero é un espécimen que ven con toda a familia á playa. Os que máis gozan da xornada de praia son Marcos e Licet. Os nenos forxaron unha boa amizade durante a experiencia e deron unha verdadeira lección de boa veciñanza.
Mas eso. Non te hagas. Como, te sin medo? Sin medo. Sin medo. Carlos Peña estivo facendo un papaventos nos últimos días. Este é o momento perfecto para probalo. Casi vai, Despois dun par de intentos, Carlos fai voar o papaventos. Ahora cando subo a marea veñen todos os berberechos por arriba. Botámolle fabas, Margarita, va con fabas e se está. As familias aproveitan a ocasión para recoller algas, un excelente fertilizante para a horta. Xa saben que hai 100 anos os labregos nunca deixaban de pensar no traballo. Pero de novo saen á luz as diferenzas entre as familias. Non é solo para vir a tomar o sol. Non me gustou nada un comentario que fixo Carlos cando estaba ali, que se tirou na toalla, e entonces eu e José fomos recoller as algas, como dixo, como decía na carta de tareas, que ao mellor pois que non só era tomar o sol, había que recoller algas para abonar na horta, e eso, bueno, ainda que son uns dos últimos días e a horta non nos vai a dar nada máis para nós, pois íbamoslo facer. Entón, xusto cando íbamos e tal, pois escuitoulle meu irmán a Carlos decir, ya Sara, bueno, ahora que se lle metiu na cabeza ao José ir a polas algas, ahora imos ter que ir nós tamén. E como non, como a unha máis imitación das moitas que fixo ao largo do programa, pois bueno, viñeron, cando nós eu e José estábamos recollendo algas, coa axuda dos pequenos tamén, pois veu Carlos detrás e Sara ca súa bandejiña a recoller as algas, o sea, se non queres collelas non as colles, pero é que non tens que dicir que as tens que coller porque o outro as vai coller, e en plan falando do outro, que metiuselle no carallo do José na cabeza, pero é que ven eso? A escurrilas así. Despois dunha mañá na praia, as familias regresan ás casas. O programa tenlles preparada unha comida moi especial, unha mariscada. O certo é que na época non se consumía marisco, pero non porque fose caro, senón porque non se consideraba unha comida útil para quitar a fame. Iso sí, de segundo prato, teñen algo moi propio da época, año. Eu quero desto. Os González e os Peña comen xuntos, e o ambiente é tenso. Dame outra pata, Marcos, vai na... Pero a boa comida calma os ánimos e as cousas vanse relaxando. Todos agardan con certa intriga a chegada do visitante misterioso que anunciou o programa. E chega a visitante. Xa saben vostedes que son unha veciña de aquí al lado, pero son meiga. Eles veñen vostedes a botar as cartas porque parece que se lle presenta por vir un pouco, non sei como. Entonces vostedes dirán, tamén invitarán a unha copiña, non? Sí, ese de aguardente mellor. Xa que as familias van deixar pronto 1906 para volver ao 2006, poderán saber algo máis sobre o futuro que lles agarda. Supoño que vostedes o queran saber porque todo o mundo lle pregunta a meiga. Hai 100 anos, a superstición e as crenzas esotéricas estaban moi extendidas e formaban parte fundamental da cultura popular. O podemos facer... igual, tío. Mira unha cousa, ainda que non crees, as cousas se van a cumprir ou non igual. Sí, por supuesto. Carlos non cree moito nas meigas e custalle arrancar, pero os González anímanse pronto. Dirán o que lles preocupa de porvir. Que voume casar ou non? Casarás, sabes que guapo eres. E logo non viches a ninguna moza por aquí que che gostara. Sí, algunha sí. Bueno, pois vostedes dirán todo o que lles preocupa. Sara decídese a preguntar por algo que lle preocupa. Nos queremos emprender un novo negocio agora. Queremos saber se nos vai ir ben, para saber se nos vale a pena emprendelo, non? Bueno, pero é un traballo que non tedes experiencia en el todavía, non? Bueno, pois, mira unha cousa. Non sale mal, non sale mal.
pero tampouco é, como se pode decir, a porga de Benito. Aquí o que se ve que é o comido polo servido. En Bergantes aquí hai un período de tempo, 2 anos, 3 anos, quizá, que aí sí, aí hai cousas novas que poden ir bastante ben. Entón, a ver, aquela rapaza... Quería saber un pouco se no traballo, no mozo... Bueno, sabes o que pasa? Ti como te chamas? Alicia. Que ti non tes clarificado o que queres facer. Ese é o problema. Teño algo, pero non sei... Claro. Estás pensando como se tiveras menos anos. Desde 16, non? 17. E saes aquí como unha nena de 12. Que quere decir que tamén eres bastante ingenua, non? É bastante inocente. Entón eu te diría, bueno, pois antes de 17 anos xa tens que deixar de ser a meniña e de pensar o que verdadeiramente che gostan. E no amor? E no amor sale... Ti eres de pocas relacións sentimentales. Entón, pois... Sale unha relación larga. Pero en canto tempo? Pronto. O no vindeiro. Bueno, pois... Imos con o rapaz. Eu quería saber o que nos depara a familia en conxunto daqui en... Cales sois da... A salud, estes aquí. O pequeno Como vai ir a túa familia? Si, a salud da miña familia. A saúde da túa familia. Os que estades aquí, ben, nen Bergantes, o home de máis idade, que pareceme que este señor, aínda que non ten nada, vai ter que facer un tratamento, pero ben, tamén hai rachas boas, hai unha cuestión inesperada de traballo para un mozo. Cal é o máis bello? Pois para ti é unha cousa de traballo inesperada e boa. Traballo, como aquí non era. Mira os cartos, mira o traballo, mira os cartos. Eu preguntaba a salud, traballo. Non, a saúde... Mira, a saúde... Mira, tens que ter cuidado con unha cousa. Co sistema nervioso. O teu sistema nervioso a veces altérase. Entón, ten cuidado porque se che pode arrimar a la parte digestiva. E despois tamén... Despois tamén hai unha... Mira unha cosa. Hai unha persoa presente da túa familia, pero non sei cal é. Non sei se será a señora, que ten que ter cuidado con as cervicales e con a columna. Eso... Así que, cuidado. Teño unha cervical gastada aí... É bastante, nena. Ademais, con o tempo, dentro de 5 anos, tens que cuidala moito porque te está baixando máis rápido do que pensas. As habilidades da meiga empezanlles a impresionar a todos. Pois, que máis, a ver? A ver a ti. Mira, ti cantos anos tes? Porque aquí te sale unha cuestión de estudios, Pois te sale unha cuestión que vas a preparar con algún libro, con algunha cuestión. Entón, mira, por aí vas a ir moi ben, sabes? E bueno, tamén, de aquí ao verano próximo, de aquí a un ano, haberá 2 rapazas na túa relación sentimental. Ninguna delas vai a ser a definitiva. A definitiva, a moza definitiva túa está alrededor que coñecerala sobre os 24 anos. E casarás, pois, non sei, 28, 29, porque... Antes que a mí? De idade, sí, claro, a diferencia de idade, pero sí, de idade pode que sí. E ti cantos anos tens? Eu 21. Bueno, 21. Mira, tamén quero decir que hai unha moza que está moi pendiente de ti, ou quizás unha moza ou algo parecido. Pois aí descubrarlo ela, eu aposto que é morena. Pero bueno, e aquí a señora, a nosa dona, que vai a preguntar. Eu iba a che preguntar se os 4 fillos meus que teño, con tempo e paciencia, pois chegarían a bon porto sin romperme moita cabeza. Non vai haber, por lo menos estos 2 rapaces, e tampouco vexo que na súa familia vai haber unha cousa mala para ninguna xente xoven, nin tampouco para vostedes. O sea, que poden vivir tranquilos, Bueno, eso era unha... Bueno, decíaches a parte da salud, pois...
que sigan polo bo camiño, como hasta ahora. No, os están bien, sempre serán así, non? O sea, que non, en eso non vai haber problema. Problemas son as que peso eu aquí, poden ser as inestabilidades que teñen que ver con a economía, non? Altos e baixos, tamén pode haber algún posible cambio de vivenda, que tamén estos señores... Bueno, pois... No, que va. Tamén cambio de vivenda. Sí, pero non sei en que tempo. Pero ninguno de ambos los dous, ambas las dous familias, están nos seus sitios definitivos de vivenda. Pero son vos cambios, De que estoy creíble? Bueno, ten vostede un bon marido tamén, non sei se aquí tamén quere estar tranquila. Bueno, Vaqueiro. Pois eu quería saber como me vai ir máis ou menos en todo no traballo. Se queres preguntarlle por amoríos, pregunta que muller. Ti tes algunha relación agora? Pois ten cuidado que se ates pronto será unha relación que poida ter ruptura. O sea, que o vindeiro mozo que aparezca na túa vida, que non vai a tardar demasiado, que che diría? Tres foguetes. Cuidado, porque será unha cosa que falle. Porque hasta dentro de ano e medio ti non vas a ter unha relación máis ou menos estabilizada e un rapaz que non coñeces de nada. Pois será a túa relación definitiva. Terá 2 fillos tamén. Hola, bonitinho. Eu que che contei. Non me dis nada. Non vi, pero a mí tampouco. Tampouco. Sí. Eu non vou posar. Bueno, pois a ver, o señor... Tócame a min. Eu quería lle preguntar, sin ánimo de molestar a ninguén, a min que me gusta moito o mundo do espectáculo, aínda que sexa tan torpe como son, se teño algunha posibilidade de facer algo, de seguir facendo algo neso. Mire, vostede vai a ter unha oportunidade. O que pasa é que vai a ter que collela rapidamente, porque é como desas cousas dun tren que pasa rápido, vostede o terá que coller casi en marcha. Terá que agudizar moito o entendemento, porque pode ser unha boa oportunidade, pero tamén é como se fuera unha cousa difícil. Serán unhas ocasións desas que pasarán rápido e que terá vostede que decir, collo o tren rapidamente, non o penso máis. O sea, calquer proxecto que lle surda, collo vostede sin pensalo. Como mo ofrezan? Sí. Sin poñerlle moita pena. Non poña moita condición. Pero que eu pensaba. Porque ten escaleriñas, que quere decir que esas ocasións haberá unha escaleira que lle levará a outras cousas. Entón, bueno, pode ir ben. Bueno, ahora falta aquí este rapaz. Vou facer a pregunta interesante. Creo que vas a facer a miña pregunta. Non. Irmãos, de a mesma familia. Que vai pasar ca nena con respecto a nós? Deixo de preguntar eu. A nena, es que non teño datos. Non é nosa, só temos unha cocina. Bueno, pois si non sei. A meniña quédase con vostedes. Quédase con nós. A meniña queda con vostedes e estén tranquilos, porque además parece que os que sexan os pais ou a xente que este da súa familia están de acordo. Entón, pois nada, tranquilos que sí, se acordará desta predicción. Eu digo a verdade, estou, como din os rapaces, flipando. Pois a nada, pero se cae algunha que non a pode saber. Despois de coñecer o seu suposto porvir, as familias gozan dunha sobremesa relaxada. Tira! Os máis novos intercambian enderezos e teléfonos para seguir en contacto cando acabe o programa. No, deixa a Martín que ti non sabes escribir. Non sabes escribir, tío. Está, Dana, na porta. A ver. Siguiente, Martiño, siguiente. Dale, para, que agora me toca a mí. No, quito. Uy, es casi un don dado solo. A ver, ¿qué? Hay que caminar. Ya, pero camíname.
Non é fácil, Véndote a ti. Pero ben. Son seis más. Súa que te súa. Él decía que non sabía a letra, eu sei na de tanto cantaba él. E todos sabemos a letra, menos eu. E chega que será a última noite en 1906. Esta experiencia creo que non nos valeu, creo que non nos fixemos nada. Vamos ter que estar aquí outros 2 meses. Sí, era o que me faltaba. Agora, hoy que ten fame, non está. A vaca está embarazada, José. Claro, Pero normal que no, pero fame non ten. Fame non ten, que vai Enrique hoxe. E dixo que engordara. Espera un pouco, que está quente. Que buena pinta, todo para ti. E iso que leva leite, farina? Cabretiños, onde estades? Ai, mi madriña non está ninguén. Ela ten que ser un Me, pero é igual, porque non pillamos papel de paja ou todo. Bueno, pois era a mamá, vale. Que lle pasou aos outros cabretiños? Nos comeu. Que nos comeu? Un ovo. Ata onde marchou? Que vamos a ver? Todo bien, Florenta. Na camita, pero vamos a la camita. A ti te gustaría que te prestara. Eso foi verdad. Deiteite no sofá e díxome: cuidado que non estades acostumbrados a tal neno. Igual vos sentás en riba dela. Ainda non pasan 2 minutos. Casi Martín se senta en riba de ti. E digo: Martín! E Martín levantou o cabeza. Mañá será o último día nas casas de 1906. Vamos a ser libres dentro de pouco e a salir daqui co orgullo aquí e co brazo levantado. Decirvos que cada vez penso máis na vida que agarda fora, que se me fan longos estes últimos días, horas, que teño a familia toda en silencio escoitando detrás da porta a ver que digo. Pois ao final, dentro dos rebeldes que son incontrolables, pois, bueno, máis ou menos hai unha unión que non había ao principio, porque, bueno, se vivimos na mesma casa, algo teremos que compartir. Non me creo que sea o último día. Non me creo que sea a última vez que vai a dormir. Último día. Non me creo que vai ser a última vez que vai a dormir ese colchón. A ver, aquí el maquillo. Ah, mamá. Xa estamos nos días do círculo. Botarei de menos non estar con estes que estes cartos máis que están fora da casa de se ve a casa. Todo sirve para algo nesta vida. A mellor despois hai que volver a vivir como ahora. E ata case xa o corpo colleu a forma da cama. Vai así.